A clásica do Albariño Viña Almirante convertiu Portas nun bulideiro de xente. O epicentro foron as instalacións da adega Viña Almirante, que volveu a apostar polo deporte coa organización desta cita. Foi un ano estrano porque, bueno, quizás as normas de tráfico, a climatoloxía, non? Pero sempre era unha xornada moi veraniega e tuvemos tormenta hasta onte. E hubo certa dispersión de corredores, non? O sea, o que me sorprendeu é o tremendo desequilibrio que se veu na calidad dos participantes, pero na participación un pouquiño menos da esperada, non? Era unha carreira preparada que podía asumir 500, 600 corredores e colleu 200, pero bueno, ver un podio que coincide co da Maratón Galega, eso é increíble, non? Nunha proba privada, nunha proba particular, e que, bueno, a vixiancia cortaba esa tensión, o nivel que había no cadro masculino, non? As malas previsións meteorolóxicas afectaron a baixa participación amateur, pero non as categorías absolutas. Na masculina cumpríronse os pronósticos e os favoritos fixéronse coa vitoria, repetindo os resultados da fin de semana anterior no Campeonato Galego de Media Maratón. Voltaba Lolo Penas despois dunha longa estancia con problemas físicos que os acusou moitísimo na carreira, ainda así foi capaz de facer podium. Nuno preparou a carreira a conciencia e rebaixou o crono en 4 minutos, estuvo en 28 minutos nunha proba nunha 10K. Segundo, Alejandro Fernández con valor seguro, sempre competindo, pero bueno, corredores como Aka, como atleta marroquí, que malamente quedanse fora do podio, non? Poden ser cuartos, quintos, co nivel que oía, claro. Na categoría feminina, Paula Mallobre logrou facerse coa vitoria seguida de María Jesús Gestido e Rocío Albite. Isto nas categorías absolutas, pero a clásica do Albariño Viña Almirante non deixa de lado o resto, converténdose nunha proba perfecta para corredores de todas as idades. O pasan ben e cando ven os pitufos, os pequenos, a afición, eu personalmente xa me dolle máis mérito a ver personas de tan avanzada edad, un corredor de case que 75 anos aquí competindo e facendo a 10K en un tempo, pero máis que discreto, moi bos, en 44 minutos, un señor de 74 anos é capaz de competir a nivel dun atleta normal, non? Con estes nomes propios do deporte en Galicia, o espectáculo estivo garantido e deixou os organizadores con gañas de volver no 2019. Mentres merezca a pena, sí, pero cada ano a situación é moi cambiante a todos os niveles, non? Aquí vamos a facer unha transformación que vamos a doblar as instalacións da empresa. Esperemos que non nos pille cunhas obras que non nos permitan ao mellor unha realización dun evento deste tipo. As restriccións legislativas que cada vez son máis grandes, si tes que federarte ou facer a proba de forma privada, son demasiadas cousas que che afectan, non? Pero si merece a pena seguiremoslo facendo, sí. Concello de Portas e Deputación de Pontevedra celebraron que unha empresa privada como Viña Almirante dea o paso de organizar este tipo de eventos que fomentan o deporte entre persoas de todas as idades. Promoción do seu viño, pero con unha gran labor, non? Porque facendo e organizando este tipo de evento, pois é o que decimos, propicia que os nenos e as nenas pois vivan este deporte. E o viño, por suposto, unha copiña non está mal de tomar. Unha boa iniciativa que tuvo, que hai moitas empresas que podían, seguir con estas iniciativas de deporte, de cultura, como é moi bo éxito, a verdad que se está consolidando con un mismo número, incluso con máis participantes, e que vemos que se está consolidando este acto. O que está claro é que esta terceira edición serviu para consolidar a clásica do Albariño Viña Almirante como unha proba marcada en vermello no calendario deportivo galego e como unha xornada festiva para os veciños de Portas e dos arredores.